Bueno, quería primeiro pois agradecer pois a Antón Piñeiro pola súa axuda en todo, a concelleira, o meu alcalde e tamén a Biel Toledo, que di moito, fala moi ben, pero di moitas cousas. Entón, quería tamén agradecer a todos os que estades aquí comigo, que me sinto moi, bueno, emocionada, agradecida e moi afortunada de verme sempre rodeada de tanta xente, da familia, amigos que veñen de todos os lados para estar un ratiño aquí conmigo. Entón, pois eso, que solo teño palabras de agradecemento. Quería contar un pouco como decidí expoñer aquí en Telanova. Como ben contou Piñeiro, paramos o ano pasado, metime aí en Madrid e cousas, tiña que vir, hasta que dixen vou a ir a Telanova e vou a ir a... Entonces, cando entrei, dixen, uau, teño que recoñecer que non coñecía a Celanova. A palabra que usou de que Vieito enamoroume, pois enamoroume. Entonces falei con entramos, presentoume, díxome, e xa empecé a ver ao redor os cadros que tiña de Naceiro, de Buciños, bueno, dos grandes que aquí estiveron, e eu dixen, madre mía, e a min ofrecenme unha sala pa poñer o que eu fago. Aí xa dixen, pois xa, pa que, as cousas xa. Entón estábamos falando e de repente, como ben estudioso e ben cheo de libros, había encima da mesa un retrato de Curros Enríquez en blanco e negro. Ele estaba hablando con meu marido, estaban aí hablando, e de repente xa fixen clac, miren aquela foto e pedín permiso para facerlle unha foto. E eu nese momento, parece cousa de que estamos aí un pouco zumbadinhos, e dixen, xa o vin de cor, con meus colores, dixen, teño que pintalo, teño que facelo o meu estilo. E xa dixen que sí. Entón, buscando cousas da época e tal, de repente, pues claro, aquí hai tanta xente, non sei como decir, grande, non? E vin a Celso Emilio, e tamén en blanco e negro, e pois moi mal, vamos a darse color, vamos a darse vida a esta xente. E xa dixen, nada, hai que facelo. E despois, claro, facendo un homenaxe aquí a Celanova, Mosteiro de San Rosendo, vin que a súa festividade era un de marzo, que era o día do meu cumpleaños, e xa, xa está, teño que poñelo tamén, e aí está o meu San Rosendo, a miña maneira. E como non podía deixar de traer o caiteiro de Penalta, que xa estaba pintado, porque xa algo xa me dirixía o camiño, o vento de Villaloso xa vinha de aquí, entonces xa o tiña feito. E fixen tamén, quixen facer un homenaxe a Manuel Castro, o gaiteiro de aquí. E quedoume pendente que a farei outro homenaxe a outra gaiteira que se chama Áurea, aquí cerquiña, e que a farei. E tamén dixen, bueno, pois, metime nas lendas, nas historias de por aquí, que hai moitas, unhas que son, outras que escriben esta xente que conta as cousas que escribe, que di as cousas tamén. Quixen facer uns maniquís tamén novos, caracterizados un pouco, ambientados aquí, quixen recordarlos e poñerlle Rosa e Martiño, por unha lenda, pa que a xente que non coñece a lenda, como unha non a coñecía, calea, que sepa un pouco a Virxen do Cristal, Vilanova dos Infantes, toda esta zona, que a verdade que que non podes parar de leer e leer e leer e non te cansas porque son todas cousas pois moi sorprendentes. Entonces tamén quise facer, xa que viña aquí, un homenaxe a esta terra.
entón non quero falar, agora non paro, como veis. Bueno, pois o que trouxen foi máis que dicir unha exposición, quise traer unha mostra do que eu fago. Entonces quixen traer un pouco do principio das miñas mañonetas, cos seus fíos que saliron despois dos tratamentos de quimio, das miñas calvas, quixen traer un pouco. Despois trouxen tamén un pouco de cando me soltei coa espátula e despois o último, que son esos retratos. Entón, pois nada, isto é o que fago, isto é o que son. Moitas gracias a todos.